grupo, o traballo que facemos no grupo aquí nos outdoors de Virada é un traballo totalmente sorprendente, quero dicirnos, realmente eu non sabía moi ben a que viña e iso tamén creo que é beneficioso tamén para a persoa que ven a recibir, porque ves coa mirada bastante aberta, pero non te imaginas o que vas recibir, e sobre todo o percorrido posterior, o impacto que ten sobre ti o traballo que aquí se desenvolve en grupo. As sesións de coaching pois sirven tamén para ter esa ferramenta de ese acompañamento na orientación xa o que é o teu plan persoal, non? O plan que xa é baixar o terreo, digamos, toda esa aprendizaxe para leválo a un plan a unha execución xa directa na organización, e creo que se complementa moi ben. É importante tamén esa multiculturalidade, non? que se dá no grupo, tanto a nivel sectorial, contando con entidades do terceiro sector, empresas, entidades de economía social, cooperativas tamén no noso caso. Creo que é interesante porque todo enriquece as distintas visións problemáticas, axudan a abrir a mira e tamén a entender outros sistemas organizativos, non? Como se están desenvolvendo. Creo que é especialmente interesante para as cooperativas de traballo asociado, porque partindo da base da propia natureza das cooperativas, non? Os valores que teñen, non? De implicación, de poñer a persoa no centro, de información, de formación, de responsabilidade, de traballo en equipo, é fundamental desenvolver estas actitudes, porque ao final é ter un percorrido, un coñecemento máis do que a actuación social, non? Dentro do teu traballo.